A vindeira fin de semana regresará ao Concello de Valga unha das festas máis agardadas pola xente máis nova e tamén por aqueles ou aquelas que aínda se senten mozos. A vila celebrará a 15ª edición da Festa da Xuventude, unha cita renovada que repite no seu apartado de entretemento coas Olimpiadas da Aldea, donde mozas e mozos do noso concello se xuntan para facer os seus equipos e levar o nome da súa aldea pois ao maior dos éxitos. Cantos máis torneos ganen, pois daí se irá a aldea o campeón absoluto destas Olimpiadas da Aldea. As Olimpiadas estarán compostas por xogos tradicionais como o Mundial de Fútbol e o Brilé, pero tamén con novidades. Carreiras de sacos, pero non carreiras de sacos normais, senón con 4 personas e sacos de obra, de metro cúbico. Por tanto, xa ten a súa complexidade. E temos un xogo tamén bastante divertido, pero que mata os corpos todos, que é o cangrexo. Dous mozos ou dúas mozas ou viceversa ou mesturados, que é como despois falaremos dese tema, amarranse os pés e amarranse as mans como se foran auténticas nécoras e cangrexos e teñen que facer un circuito de ida e volta. O último xogo será a xincana. A formación dos equipos ten dúas regras: máximo 2 persoas de fora de Valga e que os equipos sexan mixtos. Se a maior parte dos participantes son homes, pois ten que haber no equipo mínimo 2 mulleres. E se o equipo, a maior parte son mozas, pois ten que haber 2 homes como mínimo. E en cada xogo, porque poderíamos entrar na trampa, anotaban igualmente 2 mulleres ou 2 homes e xogaban igual homes ou mulleres, pero non. Nos equipos ten que estar xogando sempre no campo, tanto homes como mulleres, no mesmo equipo. Nunha festa da xuventude tampouco pode faltar a programación nocturna. O apartado musical correrá a cargo de SES. Unha muller brava, unha muller que sabe o que di, é unha muller que sabe o que pensa. É unha muller que ven con jarra. Entonces decidimos apostalo todo a SES. E SES estará aquí o próximo día 1 no noso concello nesta festa da xuventude, co seu concertazo. Ademais ten último disco. Tras a cantante galega chegará a quenda da Orquestra América de Vigo. O que lle gusta a xuventude é o que nos gusta no Concello de Valga, as cousas claras. Por tanto, decidimos traer un dos icónicos máis grandes da verbena, como é o grupo América de Vigo, que vai a poñer ese toque de rock na nosa festa da xuventude. As Olimpiadas teñen un premio de 200 euros para o primeiro e 100 para o segundo de cada xogo. Ademais, tamén haberá un recoñecemento á deportividade e un premio para a aldea gañadora. A inscrición xa está aberta a través da web ou de forma presencial no Concello.